Bueno, pois este primeiro tema, canción, peza que acabamos de tocar, se chamaba A Night in Tunisia, que era dun pianista que fixo moi famosa, que era Duke Ellington, e agora imos tocar aparte destas cousas que están un pouco entroncadas entre o swing e a música latina, que, como sabedes, todas estas músicas son crisoles de moitas músicas, desde populares a sempre músicas creadas na calle, e houbo nos anos 70 houbo moita fusión co jazz e a música latina, non? Con músicas do Caribe, e isto foi o que acabamos de tocar. Agora vamos tocar algo un pouco máis tradicional, máis de swing, que se chama Flight of the Fruitbats.
despedimos con algo así de música también de pena, que paséis boas festas, nada, espero que disfrutéis. Gracias.